programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida, donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos dende Ribadumia, dende os estudios centrais de Canarias Baixas. Iniciamos unha nova edición de Falemos e repasaremos a actualidade desde varios puntos de vista, desde a xerencia do GALP da Ría de Pontevedra, que acaba de finalizar o prazo para a concesión ou para a solicitude de axudas a través dos concellos que agrupa este GALP número 6, que van dende Sanxenxo ata Bueu e que comprende toda esa ría, coa súa xerente con Laura Nieto. Estaremos tamén co portavoz do Partido Popular no Congreso dos Diputados, que aínda que está en funcións é o portavoz, Alberto Pazos, para analizar tamén un pouco os resultados das eleccións e toda a actualidade que xa saben vostedes e que todos vostedes coñecen que é bastante alta e preocupante. E abrimos este turno de análisis do sector primario, do sector do agro, do sector do viño, do campo, en definitiva, que saben vostedes que leva días, semanas en pé de guerra, loitando por os seus intereses en contra da PAC e, lóxicamente, a favor do seu sector. Para iso facémolo co presidente de ASAGA, que é a Asociación Agraria de Galicia, co seu presidente Francisco Bello. Moi boa noite, benvido, Paco, como estás? Boa noite, benvido, gracias. Como está a situación, como podemos definir a día de hoxe, que empezamos marzo, como está a situación das, lógicamente, as reivindicacións e das negociacións coa PAC? Vamos a ver, nos non é dende agora xa, sino xa dende fai máis de 2 anos. Levamos dicindo que esta PAC non é a PAC dos agricultores galegos e dos gandeiros galegos e en xeral de todos os da Corrisa. De feito, no pasado xa se puxeron de acordo gobernos autonómicos de distinto signo político como o de Galicia, o de Asturias e o de Cantabria para tratar de correxir o que nos entendíamos desde o inicio desta negociación da PAC que está agora en vigor
como un atentado contra os intereses dos gandeiros e dos agricultores galegos en particular, e da cornisa en xeral, non? Temas como os ecorexímenes, temas como a reducción das axudas e outras moitas cuestións que vale a pena entrar ao detalle, logo falaremos delas. Pero dende logo que son un xarro máis de agua fría nun sector agrario e gandeiro que xa ven arrastrando ao longo de moitos anos pois unhas, en teoría, simplificacións da política agraria común cando realmente son todo ao contrario. Trabas, complicacións. Noticia de onte, a Xunta lamenta a ausencia de concreción do ministro do ramo para flexibilizar a PAC e exixille que conte coas autonomías, que parece ser que non o fai. Como van as situacións? Vostede estuvo na manifestación en Madrid, lóxicamente de outro ministerio, con todo parte do sector e das grandes, digamos que, asociacións agrarias. Como van as cousas? Como lle chegan as noticias? Porque en outros países, como Francia, por exemplo, sí están habendo algunha cesión, non? Vamos a ver, son cuestións distintas, non? Aquí nós temos, digamos, unha folla de ruta diseñada dende xa fai meses co resto das organizacións agrarias mayoritarias, donde estamos dicindo que hai unha serie de cuestións que son trasladables a Bruselas e que exiximos a Bruselas que debe de cambiar ou que debe de mudar, e incluso o novo Parlamento Europeo que surda despois das eleccións pois terá que claramente pegar un xiro de 180 graus, porque está claro que a política agraria non vai por o camiño que debería ir, logo despois entramos en detalle, pero a nivel nacional tamén estamos demandando unha serie de cuestións que son propias do Estado español, non só do Ministerio de Agricultura, tamén do Ministerio de Transición Ecolóxica, que nos afectan moitas das normas que saca, e en moitas das normas que son horizontales, que desgraciadamente salen para exixir máis, para meter máis exixencias aos produtores, que están agravando totalmente a situación e estánlle complicando a vida á ciudadanía, non? Porque son os que nos ven, os que nos escoitan, consumidores somos todos, donde están vendo que os produtos agrarios cada vez costan máis, os produtores cada vez gañamos menos e pechamos explotacións, porque esa é unha realidade, mentras que se importan produtos de outros países, que tamén é un tema longo de falar, donde Europa parece que todo lle vale, todo permite, mentras que aquí non se permite nada, non? Por lo tanto, son moitos os temas de cara a Europa, son moitos os temas de cara ao goberno español. Algúna cuestión tamén plantexamos a Xunta de Galicia, que tamén hai cuestións, digamos, deberes para a comunidade autónoma, e, por lo tanto, son unha serie de reivindicacións que non son novas tampouco, non creo que a ninguén colla por sorpresa que o campo español leva moitos anos en loita, porque ve como van desaparecendo, van pechando explotacións, imos quedando no territorio cada vez menos persoas que son as que temos que cuidar dese territorio, porque se non arde, se non hai fauna salvaxe, se non hai, pois eso, que lle gusta aos das cidades vir logo despois ao rural a ver que bonito está todo, pero que alguén ten que vivir ali. Vivir ali é máis vivir do que se fai ali. É dicir, tanto ten que haber actividade, por suposto, ten que haber persoas, e esa actividade ten que ser rendible. O campo é bonito porque está manipulado, porque está intervido polo mando home. Exacto, se non sería a selva, non? Que pasa? Que os que vivimos ali queremos ter tamén unha serie de condicións que nos permitan seguir vivindo ali, porque amamos o que facemos, nos gusta o noso traballo, pero tamén queremos que os nosos fillos teñan as mesmas oportunidades que teñen os das vilas, e, polo tanto, queremos ter uns precios dignos por os nosos produtos. Non estamos falando moitas veces ni siquiera de grandes márxenes, senón que no agrario é moi difícil, porque ademais dependemos da climatoloxía, que che ven un ano malo, e dá igual o que che vayan pagar porque non vendes nada, non? Por lo tanto, son moitos os factores, lóxicamente, que influyen, pero a nivel de carga burocrática e de carga, sobre todo, de carga legislativa, é tremendo. É dicir, que xa é inasumible a situación, porque nos decimos moitas veces que xa é unha cuestión de dignidade, é dicir, que te están continuamente presionando con máis papeles, máis documentos, máis exixíndoche cousas como o cuaderno digital, cando en moitos sitios internet vai aínda a remolque, se é que vai, non? É dicir, por lo tanto, un pouco de sentido común. Dentro dos despachos de Bruselas, dentro dos despachos de Madrid, é moi fácil legislar. O papel pode con todo, pero logo na práctica, na realidad, vemos como eso é moito máis difícil de executar. Claro. A lei dos dereitos dos animais complica tamén moitísimo a situación, non? Todo complica. Si nós temos aquí en vigor xa un Real Decreto de Nutrición Sostible dos solos que se refire concretamente ao tema dos puríns das explotacións gandeiras, que é tremendamente inaplicable en Galicia, que porque temos o terreno como temos, e por encima aquí, por suerte, chove de vez en cuando,
gracias a Dios tamén, e esperemos que siga así, e realmente é complicadísimo utilizar moitas veces aquí a maquinaria que hai e as inversións que nos dicen que temos que facer para que se poida aplicar esa normativa como mínimo son 20.000 euros e non está demostrado que funcione. Por lo tanto, son tantas as trabas e tantas as circunstancias. O decreto de ordenación de explotacións de bovino, por exemplo, nos exixe ter outro veterinario por explotación, cando xa temos 7 veterinarios de control gandeiro. Pero que o veterinario ten que cobrar. Xa, por suposto, claro, E que entonces, ten que vivir. entonces son incremento de costes, máis papeleo, máis Claro. costes enerxéticos, o que está subindo, non? Quer decir que aí entra o precio do gasoil, pero tamén o precio da electricidade para manter a explotación e a leite fría e todo isto, non? Sí, os costes están, como ben sabe todo o mundo, os costes están disparados, os temas enerxéticos, dende a guerra de Ucrania, subiron, incluso tamén as materias primas dos pensos, etc., foron subindo. É certo que agora baixaron un pelín porque houve unha certa flexibilidade, pero siguen altos e, polo tanto, ademais que a espada de Damocles de que en calquer momento, pois polo que sea, polos rusos ou polo que haxa a nivel estratégico mundial, pois hai unha crisis outra vez e automáticamente se pechan as fronteiras, por exemplo, e xa estamos outra vez co cereal en especulación tremenda, total, non? Por lo tanto, o marxe é moi pequeno, en moitos casos xa nin existe prácticamente, por iso nos exiximos tamén que a lei da cadena alimentaria, que é unha lei boa, que, por suposto, levou moito tempo conseguir, pero que teña mecanismos de control que sean efectivos, que haxa sancións tamén efectivas e exemplares para aqueles eslabós que non a cumplen, e, polo tanto, que haxa maior amparo para o produtor, non? Que é o que realmente nós defendemos. Nese caso, hai agora unha sanción ás, digamos que ás fábricas de leite, porque competencia entende que todas estaban compinchadas para baixar os precios e que pagara o digamos que o produtor, non? Sí, bueno, esa é unha boa noticia porque nos levábamos anos dicindo que había, bueno, pues, un total control por parte das industrias de todos os gandeiros que non se podían mover de industria, que non había posibilidades de cambio real, que os precios non eran negociados, sino que eran impostos, bueno, todo o que xa levamos dicindo tantos anos, non? Por suerte, ou non por suerte, sino porque por denuncia e por loita conseguiuse que a Audiencia Nacional, neste caso a Comisión Nacional do Mercado de Valores e logo do Mercado da Competencia e logo despois a Audiencia Nacional tomaran cartas no asunto. Parece que as sentencias van sendo favorables. Agora queda un longo camiño aínda porque os produtores temos que reclamar, temos que presentar a xustificación documental de todas esas cuestións e, polo tanto, cas periciales oportunas que habrá que facer tamén no seu momento, será unha loita aínda tal, pero, bueno, polo menos xa se dou o primeiro paso que é saber que a industria ten que pagar unha multa e, polo tanto, bueno, pois está claro que iso vai adiante. Agora ben, os que levamos moitos anos nisto temos medo da práctica final de como vai a quedar todo isto, porque en outras ocasións, en algúns outros procesos, por algunhas circunstancias, se ten sancionado algunha industria por algunha cuestión e, ao final, a industria o que fai é cobra a multa aos gandeiros. Con lo cual, flaco favor facemos moitas veces con estas cuestións, pero iso non quita de que temos razón, de que, polo tanto, houve unha sentencia e vai haber sentencias favorables para cada gandeiro e vamos a ver hasta onde podemos chegar reclamando o que realmente nos pertenece e que non haya consecuencias a posteriori, lógicamente. Si lle parece, damos unha voltiña polos sectores. No tema do leite, o presidente en función, Son Rueda, dice que garante o apoio da Xunta no impulso da industrialización do sector lácteo para acadar o 75% de transformación en Galicia no vindeiro ano 25. Canto se transforma? Somos a principal productora. Canto se transforma? Canto valor engadido perdemos aquí? Bueno, aquí se transforma en menos do 20%, se non recordo mal, non? Entre 20 e 25%, se non recordo mal, non teño as cifras na cabeza. Moito leite sale sin transformar, de Galicia sale simplemente con leite metido non brick, que, por lo tanto, é o que menos valor engadido xera. En Galicia temos unha calidad de leite excepcional, eso está máis que demostrado, para iso temos tamén os controles do Laboratorio Interprofesional Galego de Análise do Leite, o LIGAL. A nivel nacional, a nivel europeo, somos xa casi a novena, oitava rexión produtora de Europa, e seguimos aí, seguimos con futuro, porque a pesar de desaparecer miles de explotacións, os 5.000 e pico gandeiros que quedamos de leite producen, pois, prácticamente, non diría o doble, pero non diría o triple, pero cerca do triple do que se producía cando se entrou na Unión Europea, non? Por lo tanto, estamos falando de 3 millóns de toneladas de leite, que é casi o 50%
a nivel nacional, e temos aquí o 60% das explotacións. Por lo tanto, garantía de futuro, garantía de continuidade de un sector que é estratégico para Galicia, porque non se entende Galicia sin o sector lácteo, non? É dicir, como sin o sector pesqueiro ou sin o sector marisqueiro. É dicir, é unha cuestión intrínseca da propia terra. Pero, sin embargo, os queixos son premiados e valorados en todo o mundo e en todo o país. Sí, no, a ver, temos unhas denominacións de origen que o están facendo fantástico en todas as cuestións, xa sea no viño, xa sea no queixo, xa sea en outras producións, non? Incluso en horta, craega, etc. Non? Pero o certo é que para que lle falta á industria para non transformar? Bueno, eu creo que lle falta simplemente mentalidade de realmente de non a visión a corto plazo de o diñeiro rápido que xera, pois eso, a venta líquida de leite, o vaso mañá e cobro. Claro, decir, esa por un lado, logo despois houve aposta xa neste país, houve aposta de algúns industriales que xa empezaron, e vímolo no caso de algunha industria que se instalou agora fai pouco, donde con as inversións multimillonarias están xa afrontando outro tipo de retos, non? Hacia mercados de outro tipo de produtos de valor engadido, pero que, claro, ahora mesmo tamén están a loitar cos mecanismos que se están a producir en Europa de diferencias entre as importacións de terceiros países, que parece que se premian, mentres que o que se produce en Europa parece que todos son trabas, non? Por lo tanto, claro, é un risco tamén para un empresario decirlle, non, invierte aquí no sector lácteo, que efectivamente aquí temos garantía de futuro e de continuidade, porque hai gandeiría e porque hai unha produción máis ou menos sostida no país, pero claro, ten cuidado porque a normativa europea é cambiante, parece que castiga máis ao propio europeo co que entra de fora sin saber se cumple os mesmos controis que temos aquí, non? Por lo tanto, é un tema delicado. Lóxicamente, na nosa audiencia, na cobertura de Canarias Baixas entra pouco leite, pero entra pola zona de Brión, Lousame e toda a zona de digamos que da comarca de Santiago e Osar, pero principalmente e algo de carne, e por aí hai proxectos importantísimos ahora mesmo de carne, ademais destas da mellor carne do mundo, que son as rubias galegas e as razas galegas. Esta situación de que xeito complica a produción de cereales e de horta? A ver, porque aquí si temos, no Salden si temos a primeira horta de Galicia. Correcto, e ademais con os produtos de calidade diferenciada. O problema que estamos a ver en toda España en xeral, se está queixando sobre todo o Levante, porque digamos que é o máis coñecido, pero en Galicia, por suposto, temos unha gran produción e de calidade. Estamos vendo como entran produtos, sobre todo do norte de África, de Marrocos en particular, que, bueno, que están a utilizar produtos que aquí levan anos e anos prohibidos, non? Incluso hai noticias de prensa que dicen que hai determinadas producións que entran con algunhas cuestións, pues, como hepatitis A, por exemplo, non? É dicir, vamos a ver, señores, isto é un tema de sanidade, de seguridade alimentaria, por lo tanto, Europa, que é tan exquisita cos nosos produtos e que temos un inspector cada día na nosa explotación, ou cada día na nosa adega, ou cada día no noso establo, e, sin embargo, polos puertos españoles do sur e incluso de Canarias está entrando todo o que está entrando sin control máis que do 0,1%, según dicen algúns expertos. Concho, isto é para preocuparse seriamente, é dicir, porque a ciudadanía ten que saber que o que está a comer ten que ter todas as garantías, é dicir, os principios básicos da PAC son que os produtores temos que alimentar a poboación dun xeito sano, sostible e con garantías sanitarias. Todo o mundo de acordo. Eso é o motivo fundamental da PAC, que é desde o ano 57. Pero aí todo o mundo de acordo. Totalmente. Que pasa? Que despois resulta que entra de fora, os convenios comerciales para favorecer a terceiros países é un pouco unha locura, non só en competencia de precios, en calidad de traballos, tamén en calidad da produción e dos fitosanitarios ou produtos que se utilizan desde o punto de vista da súa produción, non? Totalmente, eso que están a decir os nosos técnicos, que, bueno, que saben perfectamente que produtos están a utilizar en algúns países. Incluso Francia, que tanto protestaba e tanto tiraba produtos españoles, fai nada, uns días, resulta que ten autorizadas máis materias activas das que temos en España. Dos fitosanitarios, Por lo tanto, a ver, Francia está a resolver o problema de Europa, a intentar resolverlo, ou está resolvendo solamente o problema francés? Que a mí me dá primeiro eles e despois o resto. Exacto, entonces
Bueno, os alemáns, cando saliron á rúa, saliron por un tema moi concreto, que era que desaparecía a subvención do gasóleo. Os holandeses saliron polo tema da contaminación de nitratos. É dicir, aquí hai un batiburrillo en Europa de distintas cuestións, pero realmente todos están mirando únicamente, exclusivamente polo seu. Non sei se están realmente preocupados polo que entra da fora, que é o que nos fastidia en común a todos, non? Xa veña da India, xa veña de Australia ou xa veña de Mercosur. Os acordos con Mercosur están firmados, por lo tanto, oye, non nos opoñemos a que veña mercancía de fora, se ten que vir, por desgracia, non somos xa capaces de alimentar a población europea, os produtores europeos, cada vez menos, que eso sí que é triste, non? Cada vez dependemos máis do que entra de fora. Pero que non nos deixan producir. Claro, o que estamos a exixir é, primeiro, aquí as producións, que produzcamos nós, e segundo, que os que veñen de fora cumplan o mesmo que cumplimos nós. Entonces, en igualdade de condicións, todo o mundo podemos competir, e non temos medo a competir. A realidade é a contraria, é dicir, aquí se está premiando, non sabemos en virtude de que acuerdos secretos a terceiros países, pois que a convivencia política, deste caso do goberno español, que parece que mira para outro lado. E no tema do viño, que é un sector que preocupa moito, non só, bueno, ten máis elaboración, ten máis valor engadido que queda aquí, porque queda todo, e posiblemente este en bons momentos desde ese punto de vista, porque ademais se exporta moito, en Rías Baixas está exportando casi un tercio da súa producción, pero como lle está afectando e de que xeito, que tamén hai moita preocupación polas políticas da PAC e os acordos, non? Mire, o tema do viño, por suerte, Rías Baixas é un Fórmula 1 das denominacións de origen, non só españoles, sino, diría, europeas, non? Levanse facendo as cousas ben durante moitos anos e foi facendo un crecemento ordenado, foise facendo pois unha progresión tamén a nivel internacional, con unhas políticas de promoción tremendamente ben levadas. A nivel técnico, na denominación, pois hai excelentes técnicos e excelentes adegueiros tamén, que están facendo un traballo que está claro que triunfa por un mundo adiante. É dicir, no mundo é moi difícil competir, por moi grandes que seamos ou que parezcamos, pois todo o viño de Rías Baixas colle nuns depósitos dunha cooperativa da Mancha, por lo tanto, temos que entender temos que entender que realmente estás facendo un traballo espectacular, non? E que así siga, non? A denominación de origen está claro que sigue a crecer, sigue con un crecemento exponencial e esperemos que siga así, non? Pero claro, evidentemente estamos nun mundo globalizado onde incluso o cambio climático e estas cuestións que a nadie se lle escapan, que poden interferir en determinadas cuestións, estamos vendo como se van adiantando cada ano, incluso a incidencia das plagas e como temos que cada ano empezar os tratamentos anteriormente, vamos a vendimiar tamén máis pronto. Quer decir, que se están dando unha serie de circunstancias que van cambiando e que o viticultor, neste caso, pois, bueno, como bo profesional que é, tense que ir adaptando a todos estes novos tempos, por suposto, os adegueiros e o sector en xeral, non? Pero creo que o futuro é espectacular, o que ten en Rías Baixas por diante e en xeral as denominacións de origen galegas que están a facer as cousas ben e esperemos que eso siga así. Nos, dentro da nosa asociación, que levamos dentro do ano 2015 precisamente participando en todos os consellos reguladores, pois creemos que o paso profesional e o paso técnico que se leva dado en Galicia en calidade, en seguridade e demais é anos luz de outras rexións de Europa. O campo é innovación pura en todos os sectores, no viño, na horta. Eso non fai falta máis que ler os libros dos antigos, onde fai xa máis de 2000 anos que fomos os que pasamos de ser cazadores a ser agricultores. Quero dicir que estamos innovando dende fai moitísimos miles de anos, non? Por lo tanto, claro que temos todo tipo de especialización. Pero é un produto en todo. A sociedade das cidades, e non falo de Galicia, porque Galicia somos casi todos pequenos, pero a sociedade en xeral en Europa das grandes cidades non é consciente da importancia que ten o campo ou só é un problema político de que a xestión política é moi deble, nestes casos moi feble, no sentido de que non sabe desto? Bueno, efectivamente, isto vai por barrios, non, digamos, é dicir, efectivamente, en Bruselas, que digamos que é a capital máis ascética quizás que hai en Europa, porque todo o funcionariado, pois, donde realmente aí o que se vive é outra cousa, non se vive a realidade do campo, ni se vive a realidade de outras moitas actividades, do sector primario, non só do campo, tamén da pesca, tamén de outras moitas, non? Realmente non é así, o sea, cada vez
como que lles importa a eles é a masa crítica, e agora mesmo o que está de moda é o tema das emisións, da huella de carbono, de reducir toda esta cuestión. Claro, ese mundo ten uns lobbies moi potentes tamén na industria enerxética, etcétera, que están moitas veces a favorecelos, a cuidalos incluso económicamente, e económicamente polos que nos fan daño aquí, efectivamente. Entón, e o lobby agrario, digamos que estamos en franca minoría, non? E porque cada vez somos menos, é masa crítica menos, número de votos menos, que é o que realmente moitas veces os políticos valoran, e, polo tanto, aínda que é unha necesidade básica, porque todo o mundo comemos todos os días, e alguén ten que producir esos alimentos, e deberíamos de producir os europeos e non que viñeran de fora, realmente a conciencia de moitos destes políticos é outra, non? É a legislar, por exemplo, agora acabase de aprobar a Lei de Restauración da Natureza en Bruselas, no Parlamento Europeo, que imos ver as gravísimas consecuencias que vai a ter para Galicia, ¿no?, cando se aplique, concretamente nas zonas de Red Natura. Galicia ten un porcentaxe tremendísimamente alto de Red de Natura, totalmente desfasado. Por lo tanto, todas estas cuestións que se nos impoñen, pois van en contra desto, ¿no? Van en contra da soberanía alimentaria, digamos, de Europa. E esas cuestións, pois, o consumidor tenas que saber, o cidadán ten que sabelas. É a hora de votar, cando teña que votar para o Parlamento Europeo dentro de uns meses, deberá de escoller e ver tamén que propoñen, non, os países e outros, e que é iso do Pacto Verde, que é iso da granxa da mesa, ese tipo de estrategias que están levando a fame a moitos países de Europa, incluso en caso dunha hipotética, estáse a falar do ojalá que non pase, pero como haxa unha guerra a nivel europeo e demais, pois temos un serio problema, un serísimo problema para garantizar alimentos á poboación. Algo que se pensaba que estaba olvidado despois das dúas grandes guerras mundiales, resulta que ahora, en pleno siglo XXI, vamos a ter outra vez... Pero non por falta de capacidade productiva. Totalmente, sino porque nós mesmos nos autoimpoñemos toda unha serie de trabas que parece que somos os únicos do mundo preocupados polo tema ecolóxico e polo tema do cambio climático, cando somos unha pequena proporción dos habitantes que hai no mundo, non? En 3 ou minutiños máis ou menos que nos quedan, señor Bello, a Asociación Agraria de Galicia, vostedes, a Saga e vostede como presidente, teñen un decálogo de reivindicacións das organizacións. Non nos pasar polos 10, pero pasamos por algúns. Os precios xustos para os nosos produtos, que máis ou menos saleu, o que non pode ser é que unha fava ou un garbanzo coste... Sí, unhos céntimos ao produtor, e logo unhos euros ao consumidor. Claro, que pasa nesa... Como se pode, digamos, evitar ese abuso da cadena comercial ou da cadena de distribución? Básicamente é por aplicación do que decía anteriormente no tema da lei da cadena agroalimentaria, que foi feita para iso, non? Para establecer un seguimento e un control en todos os eslabóns da cadena, pero esa lei ten que cumplirse con, ten que haber, como todo, como o código de tráfico, o código de circulación. Se non houbera guardias de tráfico, se non houbera policía, pois cada un andaría como lle parecese, non? É dicir, lógicamente, aquel que fora responsable, e sí, pero viría outro non, e bueno, pois isto pasa parecido. Aquí ten que haber un corpo de inspectores suficiente por parte do nombrado, por parte de quen teña que nombralo, e que haya controis efectivos, que haya realmente seguimento e trazabilidade de todos os produtos para ver non só a temas sanitarios, que por suposto, e a calidad, sino nos temas dos precios, é dicir, para ver onde se está quedando ese marxe e que ese marxe se reparte dun xeito homogéneo, porque aquí o que máis risco ten é o que menos percibe, non? Que é o agricultor, é o gandeiro, e tal. Bueno, e no caso da pesca, pois pasa parecido, non? Que pasa co lobo? Bueno, o lobo é un problema serio na cornisa cantábrica en xeral, non? É dicir, temos en Galicia, que según un estudio que fixo no seu momento a Consellería de Medio Ambiente, a vicepresidencia segunda da Xunta, en torno a daquela calcularon máis de 90 manadas de lobos, e está expandido por todo o territorio xa, non? É dicir, xa vemos como está habendo ataques continuos e constantes en determinadas zonas das provincias, de todas as provincias, pero céntranse tamén moito na provincia de Lugo, na provincia de Ourense, e algo na zona norte de Pontevedra e na zona oeste da Coruña, e esos ataques ahogando, esos ataques pois dá igual que estén incluso xa con cercaos, etcétera, porque o tema dos mastíns os torean, porque veñen 4 lobos, uns por aquí, outros por ali, ao final nós temos socios que están pensando seriamente en pechar a súa actividade porque non lle é rendible, porque levan 30, 40 cabezas de gando perdidas, non? Aquí estamos vendo como hai incluso no monte, os cabalos salvaxes que hai en Galicia aínda, bueno, os cabalos do monte están sendo atacados tamén, é dicir, polo tanto, isto ten que haber un control. Nós non decimos que non haxa lobo, é dicir, non somos anti-lobo, non. Decimos que haxa os lobos que teña que haber,
pero o que non pode haber é máis lobos xa casi que persoas, ou que animales, non? É un símil, é unha metáfora, pero a realidade é que ten que haber un sistema de xestión, como se facía anteriormente, antes de que o Ministerio de Intransición Ecolóxica collera e dixera que o lobo era unha especie de especial protección e incluíra no LESPRE cando non estaba. E, polo tanto, quitoulle as competencias ás comunidades autónomas que xa non poden facer xestión do lobo e, polo tanto, hai que deixalo proliferar. Agora estamos vendo como Bruselas, parece que a presidenta da Comisión cede un pouco porque alguén da Comisión lle comeu un potro. Creo que era. Bueno, pois, parece que un pouco... que teñamos que chegar a estos extremos, que chegamos que chegar a estos extremos para que se tome conciencia realmente de que hai un problema serio, que o lobo non está en peligro de extinción e que, por tanto, hai que controlar. O gandeiro non só non lle interesa cobrar ao que lle poidan abonar pola perda da res, o que lle interese a res, que lle ten non só cariño, sino que a saber o que vale a res. Claro, é que tú botas todo un montón de tempo criando a unha res para que se produzca, para que tal, e incluso cunha xenética, etc., inda que chabonen o que vale esa red nese momento, pois o lucro cesante que nos lle chamamos a pérdida de produción, o tempo que perdeches en criala, etc., eso nunca che van a aboar. Nadie cría unha res para que lla veña a comer o lobo, eso está claro. O que pasa é que, bueno, aquí, por desgracia, como dixen antes, o papel pode con todo, somos conscientes e temos tido bastantes reunións que aquí coa vicepresidenta e consellera de Medio Ambiente e ela foi antes tamén consellera do Medio Rural e ten, bueno, pues, coñecemento expreso da realidade de Galicia e intentou, por moitas ocasións, bueno, pues, que Madrid cambiase, ¿no? Pero non foi capaz, porque todo o norte o pediu e non foi capaz de que esta cuestión do lobo se cambiase. Pero si é certo que, bueno, que hai unhas axudas e que é importante que as axudas nunca chegan ao 100%, por suposto, e non queremos as axudas, pero que, bueno, que valían un pouco o daño, pero nós o que queremos é que se controle o lobo, que haya xestión do lobo, e que, por lo tanto, incluso tamén do xabarín, por suposto, por os danos que hai nas fincas. E os accidentes que provoca. Totalmente, bueno, aparte xa dos accidentes, é dicir, nos na comisión do xabaril que estamos en Galicia, creo que o ano pasado se contabilizaron en torno a 15.000 accidentes, non? Claro. Isto é unha locura, xa con mortos tamén, por desgracia. Claro, feridos, etc. Exacto, isto é unha realidade e alguén ten que empezar a tomar medidas no sur. Claro, e iso pasará co lobo se hai daños personais. Se solo está anogando non pasa nada. Esperemos que non pase, porque a realidade é que estamos bastante desprotegidos. Outra deste decálogo é a recuperación de terra agrícola. Hai que meterlle man ao forestal ou se refieren a terras agrícolas abandonadas? Sí, máis que nada, bueno, en Galicia temos unha lei impulsada polo actual conselleiro, unha lei de recuperación de terras que está dando os seus resultados, incluso con figuras moi interesantes como son os polígonos agroforestais, os polígonos ou agrogandeiros. É dicir, temos unha serie de medidas e temos unha serie de instrumentos, banco de terras, etc., que efectivamente poden dar e dotar de maior extensión ás explotacións que o necesitan, non? Pero, bueno, é certo que o tema da terra en Galicia pois vai moi intrínseco tamén ao noso propio ser identitario, entón é moitas veces difícil, bueno, estas cuestións que se movan con a xeridade que se necesita, porque a xente temos moito apego á terra e incluso a xente maior, inda que se jubile, quere seguir mantendo ali a explotación cando se podía estar arrendando a un terceiro que poder estar explotando. Bueno, en definitiva, a lei é importante, a lei está dando pasos, está conseguindo cousas, os instrumentos que ten a lei tamén son bons, polo tanto, esperemos que efectivamente nas previsións que ben anunciou o conselleiro no seu momento que se vayan cumplindo ano tras ano e que vayamos recuperando terra agraria. Nos creemos que en Galicia colle todo, é dicir, cabe o pino, cabe o eucalipto, cabe absolutamente todo, o forestal, o carballo, aquí colle todo porque temos territorio tamén, é certo, improductivo, non? Usted decía, hai moitas fincas de improductivo e incluso de descoñecidos que con estas figuras se poden ir buscando maneiras de recuperalas ou de xestionalas, incluso de un xeito conxunto, porque se poden facer formas asociativas de propietarios pois, ou de empresas que queiran instalar, pois, aquí no Xalnés, por exemplo, pois, estou pensando nun tema de viñedo ou en outras zonas ou de horta, non? Por lo tanto, é interesante esta figura, é importante que haxa esta lei, que tamén se manteña, é como se mantén a lei de mellora da estrutura agraria, que é a lei das famosas concentracións parcelarias, que tamén teñen o seu peso e teñen o seu papel en moitas zonas de Galicia, son importantes que se sigan facendo. Total. Por lo tanto, bueno, é certo que hai unha política territorial no medio rural que vai cada ano, pois, bueno, configurando unha xeografía distinta e ten que pasa? Que nos decimos que debe ser máis rápido. Porque senón moitas explotacións non van chegar a tempo, porque cada vez están máis embellecidos os titulares e para que os novos queden,
nas explotacións ou se incorporen as que hai, ten que haber unhas certas facilidades, non só na explotación en sí, no que é bogando as maquinarias e demais, sino tamén no componente territorial, porque se o veciño pecha, pero non deixa a terra disponible para outro, arrendando, por suposto, a un precio lexítimo, pois é difícil... Non ten que vender, pode arrendar. Claro, é difícil progresar ou incluso aumentar o gando nunha explotación. A base productiva. Señor Bello, remate, que reflexión lle gustaría deixar hoxe aquí para a audiencia de Canal das Rías Baixas? A mí me gustaría que todos como consumidores, que son a maioría dos que nos están vendo seguramente, reflexionen cando van a comprar un produto que moitas veces dicen, concho, isto é español pero é máis caro, é dicir, ou isto é ecolóxico pero é moi caro, é dicir, que vexa un pouco realmente na cesta da compra o que pesa ese produto, ou ese produto dunha calidade, por exemplo, dunha ISP ou dunha denominación de origen, o que realmente que ten detrás, que ten toda unha trazabilidade, toda unha garantía de calidade, unha garantía de origen, mentras outros produtos que veñen de fora, envasados, unha marca blanca, etc., non se sabe o que ven ali, non? Por sanidade, pero tamén por saúde, e, por suposto, por precio, e porque, ao final, o que queda aquí no territorio vai a revertir no territorio, porque se nós vendemos os nosos produtos a un precio aceitable, nós non imos ir a comprar o de todos os días a Madrid, compralémolo no supermercado, na tenda, no comercio local, polo tanto, xeramos economía no entorno e iso é o que todos debemos de concienciarnos de que apoiar o produto noso é fundamental para que todos sigamos adiante. Paco Bello, a seguir luchando, a seguir loitando e que isto vaya mellorando. Moitas gracias. Un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitas gracias. Boa noite. Nos vamos a publicidade e en un instantiño da man dos copatrocinadores recibimos a Alberto Pazos, portavoz do Partido Popular no Congreso. Hasta ahora mismo, non o perdan. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Alberto Pazos, portavoz do
Partido Popular no Parlamento de Galicia en funcións. Hai que decir en funcións. Bueno, en realidad o grupo sigue plenamente operativo, pero sí, bueno, creo que todos entendemos a expresión en funcións que sería aceitada neste caso. Claro, e logo vicesecretario de Familia do Partido Popular de Galicia dentro do organigrama da súa directiva. Que balance facemos pasados uns diñas, hai 20 días dos resultados? Que pasou en Galicia o 18F? Home, eu creo que se escoitamos a todos os grupos, os portavoces, os candidatos que falaron, eu diría que estamos casi ante as eleccións perfectas. Parece que todo o mundo está contento e que a todo o mundo lle foi moi ben. A mí parece que é unha excelente noticia. Eu, como representante dos galegos, o que me gusta é que o maior número de población sexa feliz, así que parece que estamos todos moi contentos, non? O BNG conseguiu un excelente resultado que lle vai permitir, acumulando 4 anos máis de experiencia, a señora Pontón na oposición, e parece ser que para eles é unha boa noticia. O Partido Socialista, a pesar de colleitar o peor resultado da súa historia, pois parece que descubriu unha pedra angular sobre a que construir o seu novo proxecto, e creo que iso é unha boa noticia para o Partido Socialista, para o conxunto de Galicia. Democracia Orensana conseguiu un representante, aínda que non esa chave a que aspiraba, e o Partido Popular, pois vou a confesar que con 40 deputados e tendo garantida a presencia da Xunta de Galicia, home, pois, para chorar tampouco estamos, non nos vamos a enganar. Así que me satisface moito ver que estamos todos tan contentos, e dende logo, na parte que me corresponde, lle podo decir que o meu partido está enormemente satisfeito do caudal de confianza que depositaron os galegos no proxecto do Partido Popular que encabezaba Alfonso Rueda. Como foi a campaña? Bueno, as campañas sempre teñen momentos, non? Foi unha campaña, eu creo que moi interesante, foi unha campaña moi intensa, eu creo que especialmente intensa, probablemente polo curto, non, do tempo ao estar acotada, pois polas festas de Nadal e prácticamente pois cinguirse a campaña o que propiamente a campaña foi moi intensa. Creo que foi unha campaña que intentamos todos centrar en Galicia, pero evidentemente tamén estaba afectada por as circunstancias que están no conxunto do país e que afectan, como non pode ser de outro xeito, tamén os galegos, e, polo tanto, foi unha campaña que creo que, bueno, pois tuvo momentos certamente interesantes e que creo que tamén estuvo marcada por unha expectativa, eu creo que un tanto artificial, de un posible vuelco que, sinceramente, non vimos probable en ningún momento. Pero se alimentou, non? Porque apareceu Tezanos, aparecía incluso hasta na última semana, non só o desembarco de ministros e do presidente e do expresidente de Zapatero, sino tamén un pouquiño alentados pola subida do BNG que podía haber, que incluso o presidente do goberno lle daba a oportunidade que gobernamos con vos, pero que se deu cambio, non? Foi unha cuestión certamente curiosa, non? Porque non é a primeira vez que vemos este comportamento no Partido Socialista e no goberno socialista de intentar utilizar certos instrumentos públicos, neste caso sociométricos, como é o caso do CIS, non? Para intentar alentar un posible cambio. O CIS xa deixou de ser un centro de estudio para convertirse directamente nun instrumento de propaganda. De Sánchez, non? Iso fixo. Pero tamén é certo que, sendo recurrente ese uso, neste caso, pois introducía un matiz novedoso. Eu a primeira vez que contemplaba que o goberno Sánchez e o CIS, concretamente, traballaban para alimentar as expectativas dun grupo que non era o socialista, que era o BNG. Eu creo que o Partido Socialista vendeu electoralmente a súa alma ao diaño, fiouno todo a unha posible suma a costa de perder o que calquera número de escaños, parece que calquera precio parecía barato con tal de desaloxar o Partido Popular da Xunta, e o resultado final creo que non pode ser máis desalentador. Non conseguiron facer esa suma, non conseguiron o goberno, e o Partido Socialista agora ten que reconstruirse sobre o peor resultado da súa historia, creo que cunha imaxe certamente moi tocada. Os galegos penalizaron o comportamento do Partido Socialista en Madrid. Creo que todavía non estaba o escándalo Coldo, non? Non, evidentemente, eu non sei se alguén se plantexou que podería ser o resultado do Partido Socialista se as eleccións se celebrasen tal día como hoxe. Non hubo esa contaminación, digamos, deste escándalo nesas eleccións, pero creo que o comportamento do Partido Socialista ao longo dos últimos anos, do Partido Socialista de Galicia, foi un comportamento absolutamente gregario, sumiso,
e creo que iso se penalizou. Creo que iso se penalizou frente a dous partidos, o Partido Popular e tamén o Bloque Nacionalista Galego, con outros talantes, con outros instrumentos totalmente distintos que intentaron facer unha defensa dos intereses de Galicia, non? No noso caso, pois dende a política real e dende o caso do BNG, pois a través deses anuncios que tanto lle gusta facer, é unha serie de proposicións de cara a galería que a hora da verdade nunca se concretan en nada. Pero o Partido Socialista directamente arriou a bandeira galega dos seus intereses e plegouse absolutamente a calquera circunstancia ou consello que viñese desde Madrid e, polo tanto, convertiuse nun partido absolutamente sucursalista do sanchismo e creo que iso efectivamente o penalizaron moi gravemente os galegos. A campaña estaba dirixida desde Madrid, non? Eu creo que foron eles mismos os que evidenciaron un desembarco dende Ferraz en Opino, eles controlaron a campaña, eles controlaron as mensaxes, eles alentaron a través dos CIS, efectivamente, alentaron as mensaxes que interesaban en cada momento e, ademais, esa posibilidade de vuelco centralizada exclusivamente no BNG, e volvo a repetir, creo que foi unha mala estrategia, creo que foi unha mala praxe, e creo que hoxe teñen un resultado que lles ten que facer reflexionar moito sobre cales foron as decisións que tomaron nesta campaña e nesta legislatura, no seu conxunto. Señor Pazos, non sei que lectura fai o Partido Popular, porque BNG e PSOE teñen os mesmos diputados e os mesmos escaños que no pasado 2020, hai 4 anos. Hubo trasvase total, pero non en todos os casos, porque hai casos como o de Vigo que eu creo que se sobresai un pouquiño, non? Eu creo que o caso de Vigo merece un análise aparte, porque é certo que é dificilmente explicable por varias circunstancias. A primeira, porque esta non foi unhas eleccións onde o alcalde de Vigo, o gran factotum do socialismo vigués, permanecese ao marxe. É dicir, os cartéis electorais levaban a súa imaxe, posaba ao lado do candidato, asegurou que a victoria do candidato era a victoria de Vigo e, polo tanto, hubo un evidente desgaste por parte de Caballero nestas eleccións. Os dous primeiros efectivamente, unha exministra que encabezaba a candidatura e Carlos Font, que creo que a ninguén se lle oculta que unha persoa da máxima confianza persoal do alcalde. Pero eu creo que tamén hubo un punto de inflexión que, cando as tendencias marcaban claramente esa confrontación directa BNG a Partido Popular, creo que a mitad de partida o alcalde creo que baixouse do cabalo e creo que iso tamén se notou. E a partir de aí, volvo a repetir, é dicir, cando un lle pide aos seus votantes que concentren o voto na posible alternativa, pois corre o risco de que os seus votantes lle fagan caso. E isto foi o que pasou. Eu creo que o BNG é perfectamente consciente de que ese resultado non é extrapolable a ningunha outra elección, e o PSOE ten que ser consciente de que este tipo de estrategias repercuten moi negativamente non sei se na alternativa, no proxecto, non sei como chamarlle o que ten o Partido Socialista que ofrecerlle ahora mismo os galegos. Como valora a campaña do BNG e principalmente de Ana Pontón? A campaña, formalmente, técnicamente falando, me parece que foi unha campaña moi boa, sinceramente, teño que dicir, os profesionais que levaron a campaña, hai que felicitalos. A campaña ten un problema de base, que o sustrato da campaña non é real. E isto demostrouse nunha circunstancia que a mí me parece que é inédita. Eu a primeira vez que recorde que un partido que, según eles, aspira a gobernar a Xunta de Galicia non presenta o seu programa en campaña. Isto foi unha cousa que eu recoñezo que estaba co equipo en un momento dado, e cando iniciaba xa chegaba o día da pegada e de que lanzamos todo xa propiamente o que é a campaña electoral, de repente dixemos, pero non coñecemos o programa do BNG. Estranounos moito. Claro, empezamos a buscalo e de repente descubrimos que na páxina do BNG, no conxunto de programas que levan presentado nas eleccións nas últimas décadas, pois tamén aparecía o programa das eleccións autonómicas para este ano. E claro, cando leímos, pois dixemos, home, é que o contido do programa non se corresponde en absoluto co sentir xeral, coa imaxe en xeral que se pretende transmitir na campaña.
e agora resulta que están enfadadísimos porque demos a coñecer o seu programa. Eu, a primeira vez que alguén se enfada comigo, non por contar unha versión, digamos, interesada da ideoloxía de unha formación política, sino por ensinar cruamente o seu programa. Lles pareceu fatal, porque o problema é que a imaxen pode ser moi boa, pero o BNG sigue sendo o BNG de sempre, a mesma organización, cos mesmos socios, coa mesma ideoloxía e coa mesma vocación excluinte dunha parte moi importante, absolutamente mayoritaria, da sociedade galega. E creo que por iso o BNG sigue todavía preguntándose por que non cumpliu as expectativas que se marcou, e é evidente, porque os galegos, a pesar de que esta campaña coincidise nunha parte importante no entroido, saben descubrir o que hai detrás da máscara, non? E iso foi o que non lle gustou a señora Pontón, que ensinásemos o que hai detrás da máscara. Que supón para España, que supuxo e que supón para España o triunfo e a victoria do Partido Popular da primeira vez que se presentaba, ademais, o actual presidente en funcións? Bueno, haberá que esperar un tempo, non? Para ver cal é o significado real e cal é o impacto real na política española da victoria de Alfonso Rueda en Galicia, pero os antecedentes nos din que Galicia soe marcar puntos de inflexión moi importantes no ámbito nacional. Eu recordo que cando estaba fai moitos anos cuestionado o liderado de Mariano Rajoy e se falaba, bueno, de ruido de sables, estas cousas que se fala habitualmente, a victoria de Alberto Núñez Feijóo en Galicia, aquela primeira maioría absoluta, consolidou absolutamente o liderado de Mariano Rajoy e nos permitiu acceder ao goberno de España con unha maioría absolutísima, se me permite a expresión. E iso aconteceu. Galicia sempre foi o antecedente de grandes acontecementos nacionais e eu creo que esta non vai a ser unha excepción. Eu creo que, vendo o que estamos vendo nos últimos días, nos últimos meses, me atrevo a decir, o estado de descomposición deste goberno Frankenstein é francamente evidente. Creo que a caída de Pedro Sánchez do seu goberno xa é unha cuestión de tempo. Eu creo que a conta atrás xa está activada. Iso sí, todos coñecemos o talante resistente do señor Sánchez. Vamos a ver cal é o esforzo por agarrarse ao sillón, que eu creo que vai ser grande, pero creo que o paso de tempo inexorable e a caída do goberno de Sánchez tamén. E creo que iso, unha vez máis, poderemos decir que comenzou aquí, en Galicia. No noso sentidiño que temos. Bueno, eu creo que os galegos sempre son xente sensata. Eu recordo, fai algunhas semanas, escoitaba unha entrevista a Narciso Michavila, que lle preguntaban polos resultados que ela albiscaba en Galicia, e dicía, en Galicia é relativamente sinxelo porque os galegos non minten. Os galegos, cando se lle preguntan, contestan. Este mito de que os galegos somos ambivalentes nas nosas contestacións é iso, é un mito. No, cando falamos das cosas que nos interesan... E sabemos sempre se subimos ou baixamos. Perfectamente, en todo momento. Ao menos os galegos sí o sabemos. Eu non sei se o de fora nos entende ben, pero nos sí que o sabemos. E o certo que os galegos, bueno, pois indicaban un resultado que ao final, teño que dicir, efectivamente se axustou bastante o que pronosticaba o señor Michavila, e polo tanto, eu creo que os galegos, efectivamente, como non enganamos, como decimos as cousas de cara e como marcamos camiños sinxelos e facilmente comprensibles, servimos para moitas cousas de exemplo o conxunto de España. De feito, se o conxunto de España tivera votado como votou Galicia nas últimas eleccións xerais, en España habería outro goberno, non hai ninguna dúbida deso. Polo tanto, eu creo que Alberto Núñez Feijóo vai ser presidente do goberno máis pronto que tarde, e creo que, efectivamente, o estilo de goberno que se marcou en Galicia durante a última década e media é un estilo exitoso. Creo que nos está levando a unhas cotas de recoñecemento no ámbito nacional que fan que a xente perciba que o modelo galego é un modelo exportable, é un modelo que lle pode vir ben a unha España que ahora mismo creo que é evidente que precisa de maneira urxente de estabilidade. Tamén podemos percibir os galegos que se este resultado non se dera e fora ao revés, se complicaba o panorama español? Bueno, é falar un pouco de política ficción, pero é evidente que, como decías antes, o desembarco de ministros indicaba que aquí se estaba xogando tamén unha batalla, ademais da galega, que para non sea principal, porque, oye, non nos engañemos, aquí estamos loitando por ter a maioría no Parlamento de Galicia, eso non se lle oculta a ninguén, pero era evidente que isto iba a ter unhas consecuencias a nivel nacional. Por iso eu creo que o señor Sánchez e o seu goberno deixou tantos pelos na gatera, non? Pero
Evidentemente, se eso hubiera dado o caso contrario, pois probablemente Alberto Núñez Feijóo estaría nunha posición máis débil da que ocupa ahora. Xa non só eso, me refería xa non só desde o punto de vista liderazgo, sino desde o punto de vista das políticas, porque este xoves entra no Parlamento de novo a lei da amnistía. Os independentistas, tanto cataláns como no País Vasco, a que están xogando non é o conxunto de España, sino digamos que a destruir España, non? O a afectar a España e a beneficiarse de España, pero non a contribuir. Iso é moi evidente. Eu creo que se tuviéramos en Galicia un goberno que traballa exactamente nese mismo sentido, non? É un goberno confluinte co extremismo catalán ou co que pode pasar nas eleccións vascas, vamos a ver o que sucede nas próximas semanas, non era unha boa noticia para o conxunto do país. Por eso. Indudablemente non o era. Pero, volvo a repetir, os galegos, unha vez máis, exerceron ese sentidiño e, ademais, expresaron algo que creo que sí que ten que servir de mensaxe para o conxunto de España. Sentirse plenamente galego é absolutamente compatible con sentirse plenamente español. Todas estas cousas que se eu me sinto galego, se me sinto español son menos galego, non é certo. Eu son Alberto Pazos Couñago, son 100% galego e síntome 100% español, son 100% Pazos e son 100% Couñago E europeo. Pero por suposto é que non son partes da miña identidade, é a totalidade da miña identidade. Creo que Galicia ten ese sentimento maioritariamente arraigado e creo que é unha boa mensaxe para o conxunto do país. Vostedes poden sentirse, todos temos unha querencia natural pola nosa terra chica, pola nosa comunidade, pola nosa vila, eso é normal, pero todo iso é compatible con que teñamos un gran proxecto para un gran país que tamén é España. Empezamos a mirar de aquí en diante. Programa de goberno 24-28, 180 páxinas, a Galicia que funciona. Defina cales van a ser, digamos, que o núcleo central ou os eixos fundamentais deste compromiso cos galegos que adquiriu o Partido Popular. Eu creo que é máis que un programa o que presentamos, non? É un contrato social. O propio presidente o explicitou en todo momento. Este non é unha serie de desexos que estamos explicitando para que nos gustaría acadar nun plazo razonable, non. Son medidas estudiadas que pasaron todas elas dous filtros. O filtro da oportunidade política, tiñamos que considerar que políticamente son cuestións acaídas para o conxunto do país, e despois a viabilidade económica. Está estudiada e, polo tanto, podemos adquirir esos compromisos. Eu creo que, ao final, o resumen de todo isto, o que vamos a intentar é consolidar a senda de crecemento de Galicia. Galicia, cando se mira a súa evolución no medio e longo prazo, dende a chegada da Constitución da España democrática, Galicia é a comunidade autónoma que máis creceu e que máis acortou o seu diferencial de renda co conxunto de España. Os galegos hoxe son máis ricos e cada vez o son máis. Cando chegamos ao goberno estábamos nun 80 e pico % da renda media, hoxe estamos no 94, 95, bueno, depende de cando se tome a referencia. Creo que é unha magnífica noticia. Creo que estamos atravesando unha época na que, coas dificultades que existen nos servicios públicos, por exemplo, na sanidade, que xa máis negamos, temos unha sanidade que nos sentimos moi orgullosos. Temos unha política social que a envexa de España, e o digo así de claro, a envexa de España, en materia de conciliación, ca gratuidade das guarderías, das escolas infantís, cos novos instrumentos que estamos facendo para o rural, como as casas niño, como as casas do maior, que veñen de outras comunidades. Eu fui un testigo diso, como veñen de outras comunidades a coñecer como funcionan, como se implantaron, cal é o sistema. Estamos atravesando un momento na que a educación galega está nas súas cotas máis altas da súa historia, en calquer ámbito que se vexa. No universitario, con esa prometida gratuidade para as primeiras matrículas. Na evolución que tuvo, por exemplo, a formación profesional, antes a irmá pobre da educación, hoxe un orgullo para todos os galegos, o digo completamente convencido, cun informe PISA que nos di que estamos sempre entre os mellores e seguimos mellorando. Eu creo que é o que temos que facer, consolidar e abordar algúns retos importantes que temos. Por exemplo, o reto demográfico, que é evidente un problema que ten que centrar o traballo. Levamos traballando moitos anos en minimizar ese impacto da demografía, dese debalo demográfico que sufrimos, e vamos a seguir traballando por iso. Pero o noso programa é moi sinxelo. Nós queremos mellorar a vida dos galegos. É tan sinxelo como iso, é tan complexo como iso.
Baixando impostos, subindo Por impostos. suposto, porque creo que a senda de baixada de impostos que se consolidou ao longo destes anos demostrou que se poden prestar servicios de calidade, que se pode aspirar a seguir mellorando os servicios, e iso que non supoña atracar permanentemente o bolsillo dos galegos. Nos creemos que os galegos son xente suiciosa que sabe que facer cos seus diñeiros, e, polo tanto, temos que intentar, o que facemos as administracións públicas é recadar o diñeiro dos cidadáns. Non hai diñeiro público, non existe, nunca existiu, é un concepto absolutamente erróneo. É diñeiro dos cidadáns, e o que fai o Estado é traer unha parte deses recursos para devolverlo en forma de mellores servicios aos cidadáns. E, polo tanto, é un sacrificio que lle pedimos que fagan aos cidadáns para conseguir un ben común. Pero non se poden producir abusos nese sentido. A senda de saqueos, se me permite, de impostos nos últimos anos que se levou a cabo dentro do goberno de España é simplemente non ten precedentes, é inconcebible e non é sostible no tempo. É dicir, creo que hai que ser razonable nestas cousas, creo que o que temos que facer é mellorar evidentemente os instrumentos de fiscalización, e a xestión, evidentemente, asustar, e despois poñer un pouco de sentido común nas cousas. E saber que cada euro, que cada céntimo que se lle pide aos cidadáns ten que ser un céntimo ben utilizado. E que as cousas se consiguen cando existen equilibrios que nos permiten consolidar unhas políticas e abordar unhas novas. Decían, por exemplo, BNG, eso é, no, que vostedes votaron no seu momento en contra da gratuidade das matrículas na universidade. Home, claro, é que non se paga con boas palabras, págase consolidando a senda, págase sabendo que primeiro teño consolidadas todas as medidas, por exemplo, a gratuidade das escolas infantís, que son máis de 50 millóns de euros, que hai que garantir todos os anos, non un ano, todos os anos, e o ano que ven, e o outro, e o outro. E unha vez que tes consolidado iso, que tes, digamos, feito un balance razonable das contas públicas, ver cale a próxima medida que podes abordar, neste caso, pois a gratuidade para os vos estudiantes, para os que aproban todo a primeira. E todo iso, cando miras no conxunto do tempo, che permite decir que un galego, en moi pouco tempo, dende que nace, anta que sala co seu título de formación profesional ou co seu título universitario, ten unha educación plenamente gratuita. E creo que iso é un orgullo do país. Señor Pazos, se pode un poquinho máis breve, me gustaría que acabamos de entrevistar o presidente da SAGA, da Asociación Agraria de Galicia, a Paco Bello, e, lóxicamente, o campo está preocupado, e o sector agrario, todo o campo. Que propón? Cales serían as medidas para o campo, o litoral e a lei do litoral que tanto afecta a toda a costa galega e tanta preocupación e tantas horas informativas conleva? E non sei se os compromisos de campaña anunciados cos 3 de abril, etc, se eso se van a seguir reclamando desde aquí o día de mañán. Pois deixaremos de reclamalos no momento que se cumpra. É algo tan sinxelo como iso. E respecto a outros temas, eu condensaría todas as preguntas que me faz, cal é a receta? Sentidiño. E sentidiño é poñer un pouco de sentido común nas cousas. Quero dicir, se vostede quere regular adecuadamente o litoral, escoite as persoas que viven no litoral, escoite as persoas que están explotando o litoral, escoite as persoas que levan anos coidando do litoral. Parece bastante razonable. O que parece moi pouco razonable que pretenda regular o litoral galego unha persoa desde un despacho en Madrid que ten un descoñecemento absoluto de como se vive o litoral na nosa comunidade. Nos regulamos a través da lei do litoral. Non foi o Partido Popular, nos non presentamos, nos juntamos 4 expertos e 3 diputados para determinar como se regulaba. Escoitamos as universidades galegas, falamos cos sectores productivos galegos, falamos cos concellos galegos que teñen litoral, e entre todos conformamos unha lei razonable que está sendo atacada desde Madrid incomprensiblemente por razóns políticas. No tema do campo, exactamente o mismo. Oiga, pero por que non falan? Por que non escoitan a xente do campo? Que está pedindo algo que é moi sinxelo. Está pedindo que lle deixen competir. Que lle deixen competir en igualdade de condicións. Oiga, vostede quere que os produtos que se comercialicen en España cumplan unha serie de requisitos de trazabilidade, de etiquetas verdes. Perfecto, pero entonces para todos. E competimos todos en igualdade. E senón, mentras vostede permita a comercialización de produtos que non cumplen con eses requisitos,
non nos los pode exixir a nós. E a mí me parece que iso é razonable, e a partir de aí analizaremos se é viable ou competitivo o campo español. Eu creo que sí, eu creo que os galegos podemos competir en moitos ámbitos no noso agro, pero se nos permite facelo en condicións de igualdade. E iso é o que se está pedindo. E a resposta que se dá desde o goberno é non fagades moito caso, son cousas da extrema dereita. Creo que é pouco serio. Como está o calendario da iniciación da nova legislatura? Pois o 18 temos a Constitución do Parlamento, ese día elexiremos a mesa do Parlamento, o presidente, vicepresidente, secretarios e vicesecretarios, e a partir de aí pois toca escoitar, habrá unha ronda inicial de contactos por parte de quen sexa designado presidente ou presidente do Parlamento, e marcaremos unha sesión de investidura. O gran debate que creo que estamos esperando todos, polo que ten de ritual, polo que ten de interesante, polo que ten tamén da exposición do proxecto por parte do presidente, este ano, afortunadamente para nós, un pouco menos emocionante, porque evidentemente todos sabemos quen vai ser o próximo presidente da Xunta de Galicia, e a min, que quere que lle diga, pois me proporciona unha gran satisfacción saber que se vai chamar Alfonso Rueda. Que lectura fai da trama do caso Coldo? Bueno, os aconteceres, porque desbordan as noticias cada día ou cada minuto, pero... É complicado facer unha lectura porque cada día se engade un capítulo máis ao libro, non? Eu, así como resumen xeral, teño a sensación de que o goberno de España entrou en pánico. Eu digo de verdade, é unha cousa sorprendente o que estamos vivindo nos últimos días. En primeiro lugar, intentando utilizar unha trama de corrupción. Partamos do punto de que todos os partidos tuvimos en algún momento un problema de corrupción. Eso é lóxico porque afecta as persoas. Os que están corruptas non son as organizacións, normalmente son persoas. A cuestión é como se aborda iso. Nos noso momento, cando hubo problemas, somos un partido que cambiou a legislación para dificultar todas estas cuestións. Endurecemos moito certa legislación para impedir este tipo de cuestións. O que non é razonable é que cando se descubre no ámbito do teu partido un caso de corrupción, pretendas utilizalo para atacar ao partido que está na oposición. É un disparate absoluto. Sobre todo, utilizando determinadas frases silladas e demais, ou citas supostas que foron desmentidas polos propios investigadores dese escándalo, co cual, en fin, é unha cousa un pouco sorprendente. E despois, pois, hoxe mesmo puiden escoitar a comparecencia da señora Francina Armengol, da terceira autoridade do Estado, dicindo, basicamente, que créanme a min, son unha persoa inocente, son unha persona moi sensata, fáganme caso a min e non fagan caso a todos os indicios, investigacións e documentos que están aparecendo nos medios e que son certamente preocupantes. Mire, a señora, descontado xa convertido, se me permite, en cadáver político, o señor Ábalos. Bueno, ainda se está metendo ahora co secretario xeral do partido, Bueno, pero o señor Ábalos, en términos políticos, recórdame a protagonista de Los Otros. Co señor Cerdán hoxe está atacando, me parece que non quere comer el solo pastel, o sea que... Bueno, evidentemente eu creo que en fin, o que diga e conte o señor Ábalos pode ter consecuencias para terceiros, pero tamén lle digo que o señor Ábalos políticamente está amortizado e creo que o sabe todo o mundo, quizás excepto el mismo, non o teño moi claro. Pero vamos a ver a partir de aquí, eso sí, si decide iso tan manido de tirar da manta, vamos a ver a cantos leva por diante. A seguinte en cair vai ser a señora Armengol, que hoxe fixo unha comparecencia absolutamente disparatada, dicindo que son os técnicos o que deciden todos, que os técnicos tiñan claro que esas mascarillas que mercaron non eran válidas e que ela tomou a decisión, polo tanto, de que se procedese a reclamar esa cuantía 3 anos despois. Claro. Sí, o que non explicou esa señora Armengol, eu botei en falta que alguén yo preguntara, é por que entre que tomaron coñecemento de que as mascarillas non cumplían os requisitos e os 3 anos que tardaron en iniciar o procedimento de reclamar, porque mentras tanto intentou que esas mascarillas foran pagadas con fondos da Unión Europea, que é por eso pola que está investigando a Fiscalía Europea. O problema da señora Armengol non é o Partido Popular nin as acusacións do Partido Popular, é a Fiscalía Anticorrupción Española e a Fiscalía Anticorrupción Europea. Ese é un gran problema. Como nos deixa ante Europa este caso, este escándalo? Porque... Pois non nos deixa ben, en cualquier caso, eso creo que témolo claro, pero, quero dicir, este caso é especialmente grave.
non polas cuantías, que todavía as descoñecemos e poden ser importantes, non por todo o sórdido da trama, senón polas circunstancias e momentos en que se produciron. Eu creo que non pasou tanto tempo como para que os cidadáns deste país esquecéramos o sufrimento, a dor que pasamos durante a pandemia. Foi un momento extremadamente complexo en que saiu o mellor e o peor da sociedade española. Eu creo que afortunadamente a inmensa maioría da sociedade deu o mellor de sí mesma. E o miramos, profesionais sanitarios, os veciños, quen non ofreceu unha man a un veciño, quen non intentou facerlle unha compra a unha señora maior, quen non se ofreceu de voluntario para repartir, para confeccionar mascarillas. A sociedade española respondeu dunha maneira exemplar. E uns poucos, moi pouquiños, pois estamos descubrindo que tuveron un comportamento non só pouco exemplar, senón directamente ruín, porque aproveitar ese momento, non para suministrar material, que eu entendo, que os precios eran os que eran, porque a demanda era que era, senón para estafar ao conxunto dos cidadáns, facendo negocios desta natureza, con bens tan preciados naquel momento como eran as EPIs que salvaban vidas e das que carecíamos por completo. Eu entendo que me cobren as mascarillas caras, pero que me intenten estafar coas mascarillas me parece que é dar un paso que vai máis alá e que se vai a levar a reputación deste goberno por diante. Señor Pazos, última reflexión que lle gustaría decir hoxe aquí, deixar mensaxe para a audiencia que Canarias Baixas. Que hai alternativa, que non perdan a esperanza, que Galicia ten 4 anos de goberno por diante que vai a servir para que sigamos mellorando a vida dos galegos, e que ese goberno que leva 14 anos mellorando a vida dos galegos o fixo a través dun sistema que é exportable para España, que é un sistema que pode chegar da man dun presidente que se chama Alberto Núñez Feijóo, e que eu creo que máis pronto que tarde iso vai pasar, e cando o presidente de Galicia se chame Alfonso Rueda e o presidente de España se chame Alberto Núñez Feijóo, eu creo que teremos un futuro moito máis brillante do que aparece agora ante os nosos ollos. Señor Pazos, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite, moitas gracias. Hasta cando queirades. Un placer sempre. Moi boa noite, moitas gracias. Nos vamos a publicidade, amando os copatrocinadores, volvemos e recibimos a Laura Nieto, xerente do GALP Ría de Pontevedra. Non a perdan hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura.
Pionero, albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. De novo estamos con todos vostedes, saludamos e lle damos a boa noite a Laura Nieto, a xerente do GAL Ría de Pontevedra. Moi boa noite, señora Nieto, como estamos? Moi ben, moitas grazas. Bueno, composición do GAL, da Ría de Arousa, vai lóxicamente... Ría de Pontevedra? Ría de Pontevedra, Ría de Pontevedra. Ría de Pontevedra. Non chegan a Arousa, pero casi, porque... Casi, sí. Porque temos un pé metido. Claro, porque Meaño casi é da Arousa, Sanxenxo tamén é da Arousa ou do Salnés, pero aí é onde empezan. Sí, somos un cal raro, porque temos un pé metido en cada unha das rías, un pé entre Sanxenxo e Meaño na Ría de Arousa e Pontevedra que se nos vai a Ría de Vigo. Claro, hasta Bueu chegamos, non? Ata Bueu chegamos, sí. Bueno, 70 componentes, 70 integrantes deste GALP. Defina un pouquiño as entidades públicas e privadas que forman parte deste GALP. Pois a verdade é que temos unha composición moi ampla. Todos os grupos, todos os que estamos en Galicia, temos unha organización moi semellante. 4 sectores que son fundamental para nós, que é o sector pesqueiro, o sector público, que vamos a man de todos os concellos dos nosos territorios. Logo está tamén o sector económico, fundamental, se queremos contar coas empresas para dinamizar o territorio na parte económica, e a parte social. Para nós, a parte social é máis do 50% dos nosos asociados. Temos asociacións culturais, asociacións deportivas, asociacións veciñais, de medioambientais, culturais, da muller. En fin. E son moi participativas ou non? Sí, son moi participativas, a verdade é que sí. Ás veces querríamos que o foran máis, pero sobre todo eu penso que aqueles que teñen interese por os temas do mar están con nós, os temas, aqueles que van a emprender o que queren fomentar deportes náuticos traballan con nós. Penso que temos unha base moi ampla e moi enfocada o que o GAL está propoñendo nas costas. Claro. As finalidades do GALP, que son grupos de acción costeira, local costeira, cales son un poquinho para a xente que non coñeza este término, como pode ser máis un poquinho máis a xente do interior? Pois a xente do interior o vai a entender moi ben, porque eles teñen nos seus territorios unha organización moi semellante á nosa. Eles teñen o GDR, que tamén o temos no ámbito costeiro. De igual xeito que nos anos 90 a Unión Europea pensou en que estas axudas que veñen de abaixo arriba, que é o territorio, a xente do territorio, a que decide en que se vayan empregar os fondos públicos, e así se monta unha asociación público-privada en na que se toman este tipo de decisións, pois do mesmo xeito, na costa, cando empezou a crise do sector pesqueiro e cando o sector pesqueiro deixou de ter tanta relevancia económica nos territorios, a Unión Europea pensou en establecer estes grupos coa mesma finalidade, con buscar unhas rentas alternativas ou complementarias á pesca nas zonas costeiras. E como é o funcionamento? Hai unhas entidades que forman parte que, digamos, que detectan as necesidades que necesita algunha zona, algunha entidade ou algún colectivo e entonces propoñen que hai que axudar, propoñen que... Como funcionan? Pois o funcionamento é a base de desenvolvemento dun plan estratégico para o territorio. En cada período de fondos comunitarios se lanza unha convocatoria e as asociaciones como a nosa, os GALPs, propoñemos unha estrategia de desenvolvemento para o territorio. Que tipo de proxectos, en caso de ter os fondos, nos gustaría financiar? Que tipo de actuaciones? Que liñas? Por onde queremos que debe ir o futuro do territorio? Pero o facemos, non se fai unha comisión técnica, o fai todo aquel do territorio que queda participar. Por suposto, todos os nosos asociados, pero tamén temos reunións participativas abertas ao público para que veñan, participan, para que den as súas ideas, e con todo iso se prepara un plan estratégico que é o que a Consellería validou no noso caso e no do resto dos 7 grupos de Galicia, é o que temos agora en marcha. Entón, agora, unha vez que temos estas estrategias aprobadas, do que se trata é que a xente que teña proxectos que
compartan estes obxectivos con nós, pois lle podamos conceder a financiación da Unión Europea e da Consellería do Mar. Fálenos deses proxectos, non sei se tanto dos nomes, pero por lo menos dos obxectivos que persiguen eses proxectos. Pois estamos centrados en 5 ámbitos fundamentais. Por unha parte, sector pesqueiro. Eso é o noso cuore, non? É a nosa razón de ser. Estar co sector, apoiar a súa transformación, apoiar a súa sostenibilidade, apoiar a diversificación en que esta xente do sector pesqueiro que poda facer outras actividades complementarias. De feito, os grupos das Rías Baixas, os 3 en común, lanzamos xa hai anos unha experiencia innovadora para formar a xente para que emprenderan en temas de pescaturismo e de turismo mariñeiro, e a verdade é que agora, moitos anos despois, estamos recollendo os frutos porque estamos vendo que incluso embarcacións de pesca pois están habilitando para poder levar turistas a bordo e ofrecer pois un coñecemento moito máis profundo e máis cercano do que toda a actividade pesqueira. Esa é unha posta en valor do produto e da zona, non? Eu penso que sí, que eso vai a xente que coñece e que realiza as experiencias de pescaturismo. Temos, por exemplo, o patrón maior de Sanxenxo facendo esta actividade, cambian totalmente o concepto que teñen da pesca cando están subidos, cando comparten con eles unha xornada de pesca. Penso que é moi interesante. Tamén as mariscadoras en terra o están a facer, esas visitas guiadas polos areais, que a xente sabe o que é coller o rastro, sabe o esforzo que se hace, de alguna maneira que conecten coa natureza, que conecten coa sostenibilidade do recurso pesqueiro que é tan importante, e transmitir o que vale, realmente esa recolleita deses produtos, non? E unha vez que se presentan, estos proxectos, que tipo de axudas, que valoracións teñen, como se fai o proceso para hasta que a Xunta, digamos que a través da Unión Europea, pero como entidade, digamos que colaborativa con ustedes, aproba este tipo de proxectos e os subvenciona. Hasta que punto, hasta que porcentaxe, que nos pode contar? Bueno, pois a verdade é que son unhas liñas de financiamento moi interesantes, dende o meu punto de vista, porque, por exemplo, para proxectos empresariais, chegamos ata un 50% do investimento en axuda pública, o sea que é unha cantidade moi significativa. Temos un tope máximo de 200.000 euros. Non son para proxectos moi grandes, pero son para proxectos pequenos que dinamicen as nosas economías locais. E no que se trata de proxectos que non teñan finalidade lucrativa, por exemplo, os proxectos que desenvolven os concellos ou as entidades en ánimo de lucro, as cofrarías, pois en estes casos as axudas poden chegar ao 100%. Entón, é unha financiación moi acaída para o territorio. Sí. Que datos pode contar dos investimentos ou dos proxectos que levaron investimentos nos últimos anos e canto pode haber solicitado na última, non sei se está evaluado xa, no último pecho? Hoxe, despois das incidencias que tivemos, pois fixemos a contabilidade, non hai presentáronse nesta convocatoria 30 proxectos, destos 30 proxectos o investimento que propoñen está rondando casi, supera os 4,5 millóns de euros. E as solicitudes de fondos públicos están por riba dos 2 millóns, con o cual é unha cantidade moi significativa. Aquí puntúan que haxa moita man de obra, recuperación, que a man de obra sea destinada a mulleres, a homes, a novos. Sí, a ver, los grupos tenemos cada un de nós, cando facemos ese plan estratégico, tamén non se define só o tipo de proxectos que se financian, tamén se decide como se van a valorar os proxectos, para tener unos criterios obxectivos cos que valorar a todas as solicitudes que nos entran. Eses criterios, fundamentalmente, por unha parte intentamos cumplir todos os obxectivos que nos marca a Unión Europea. Aí estamos a falar de proxectos integradores, proxectos que rompan barreiras de accesibilidade, proxectos que teñan que ver e que construan a sostenibilidade da noso ámbito costeiro, e todo eso se valora. Inda por riba, hai unos indicadores que nos pide a Unión Europea que deberemos contribuir.
e aí fundamental é creación de emprego e mantemento de emprego. Claro. E sobre todo, se son empregos en colectivos vulnerables, engadimos nós no noso grupo, pois máis puntuación vai a ter o proxecto. Esos son elementos fundamentais. Despois, todo o que contribúa á transformación digital, importantísimo. Todo o que contribúa á economía circular, á sostibilidade das actividades económicas, por aí son os proxectos que van a triunfar, que van a recibir a maior puntuación. Esa puntuación o que lles dá é a porcentaxe de financiación máis elevada, pero tamén a prioridade, porque se non temos diñeiro para todos, aqueles que reciban a puntuación máis alta son os que van a entrar primeiro. Claro. E iso é importantísimo. Cales serían un pouquiño as, non sei se as debilidades ou as necesidades que ten toda a ría de Pontevedra? Para vostede. Dende o meu punto de vista, claro. Penso que é moi importante el apoio ao sector pesqueiro. Penso que hai casi un cambio de paradigma, non, no que estamos vivindo, hai unha reducción moi importante do recurso, teñen que cambiar moito as mentalidades do sector extractivo, non se trata de pescar canto máis, senón pescar para comercializarlo canto mellor, e ese cambio de mentalidade que é moi difícil ás veces no sector, penso que é algo fundamental, chegar a facer ese cambio de mentalidade e transformalo en unha actividade económica moi sustentable para Pero eles. vostedes tamén cubren a parte formativa, non? Tamén cubrimos a parte formativa. Xa que dan, sí. Formación a xente do sector que o necesita ou que o queira, ou a xente, non sei se ten que ser do sector ou pode ser que se queira ir a ese sector. Efectivamente, se pode facer actividades formativas para promover el relevo xeracional. De feito, nos anos pasados fixemos proxectos moi interesantes para propoñer ese relevo xeracional, para intentar promovelo na xuventude. Fixemos proxectos colaborativos entre todos os grupos en os que involucramos os institutos, os centros de ensino secundario. Claro. A verdade que foi unha experiencia moi interesante para facer tamén atractivo os oficios de mar ás novas xeracións. E fortalezas cantas temos? Fortalezas, temos un produto que non, vamos, que vale su peso en oro e un sector tamén moi implicado no recurso e tenemos para mí un valor moi importante do noso territorio e da nosa cultura, que é as cofrarías. As cofrarías son entidades en ánimo de lucro, son entidades que teñen unha parte económica, pero tamén esa parte social. Claro. E iso é un valor que tenemos no territorio que penso que ás veces non sabemos as ollas que temos con nós. Claro. E que o están pasando mal agora principalmente no marisqueo, non? Sí. Porque as ríadas e todas as zonas están moi afectadas. E as rías é o que teñen, non? Sí, pero bueno, tamén eles saben o que teñen e eles foron os primeiros que solicitaron esas paradas biolóxicas, esas paradas temporais para poder recuperar o recurso. O sea, que penso que hai un coñecemento moi elevado del medio, de todas as problemáticas por parte do sector. A Consellería do Mar tamén está a facer e apoiar a vinculación entre os centros de investigación e as cofrarías e os representantes do sector. E penso que todas estas dinámicas nos fortalecen a todo o sector no seu conxunto. E hai unha que decía vostede antes, pero me gustaría que fixera un poquinho máis de reflexión ou de análisis que os sectores, principalmente o do mar, o marisqueo ou a pesca, que incorporan proxectos de dar a coñecemento coa potenciación e utilizando o turismo, ou o turista para iso, non? O que quere coñecer máis, o mesmo que está avanzando o enoturismo, que quere coñecer unha bodega, saber como se poda, como se cultiva, pois hai moita xente que lle gusta o mar e que quere saber como se cultiva un berberecho, unha ameixa, ou como se pesca unha sardiña, ou calquer outra, non? Por aí hai bastantes proxectos que vayan por aí? Pois sí, a verdade que sí, como te decía antes, ademais deste proxecto que xa temos en funcionamento, pois nesta convocatoria temos alo menos 3 proxectos máis, para proxectos que teñen que ver coa pescaturismo. E iso para nós é unha satisfacción, porque pensamos que é unha vía, é unha alternativa moi boa para a xente do sector, para disminuir o esforzo pesqueiro, para complementar os seus ingresos con estas actividades e tamén para fortalecer os vínculos entre o sector turístico e o sector pesqueiro, que moitas veces o territorio perde as súas sinais de identidade, non? Entón, nesta parte, pois realmente podemos transmitir a cultura pesqueira que temos en Galicia a través deste tipo de iniciativas.
que outras partes da cultura entran dentro dos GALP? Bueno, pois fundamentalmente todo o que ten que ver coas embarcacións tradicionais e coas deportes náuticos, coas actividades náuticos. Tenemos nos territorios clubs de remo, clubs de piragüismo que desenvolven unha importante labor social e deportiva. Con noso financiamento pois poden chegar a hacer potenciar estas actividades, sobre todo entre a aprobación nova, e tamén clubs deportivos de actividades máis modernas como o paddle surf, o kitesurf. Todos eles tamén temos nesta convocatoria solicitudes de axuda destes clubes para reforzar as súas instalacións, o equipamento que ofrecen ao público, para reforzar as súas actividades. Eso penso que vai a ser unha contribución tamén moi interesante ao territorio. E logo a nivel cultural, pois, o todo o tema do patrimonio, bueno, na ría de Pontevedra con xoias como con barro e con temos un museo Masó en Buedo. Claro, entra tamén o patrimonio urbanístico, non? Claro, tamén entra. Entón, temos moitos recursos que en moitas entidades coas que colaborar en temas de patrimonio. Esas serían, digamos que un pouco as necesidades de toda a zona da ría. Bueno, esas son as que eu vexo así como as que detecto máis de unha forma máis inmediata, non? Pero bueno, a ver, necesidades hai en todos os frentes, no ámbito do turismo, no ámbito do medio ambiente, frentes que atender sempre hai. Oportunidades, potencial temos moito, oportunidades temos moitos. E axudas, como pode definir as axudas que quedan agora? Bueno, e acaba un plazo, pero empeza outro, non? Ou cando vai a empezar? Como funciona este tipo de axudas? Acaba de cerrar o plazo día 1 e agora que? Pues agora teremos por diante todo o que é a instrucción e a tramitación destes expedientes, pero estamos xa traballando na nova convocatoria, non? Nós temos un convenio coa Consellería do Mar de aquí ao 2026, está previsto que todos os anos, a principios de ano, teñamos unha nova convocatoria. Entón, a xente que non lle deu tempo, a xente que cando oiga isto pois ten ideas na cabeza que quera desenvolver, que saiba que ten 11 maravillosos meses para planificar os seus novos proxectos. E nos anos que leva o GALP da ría de Pontevedra, cantos cartiños truxo de investimentos, si ten esa cifra, ainda que sea aproximada, para proxectos do GALP? Pois sí, a verdade é que é unha cifra fácil, non? Este é o noso terceiro período. No primeiro estivemos por riba dos 4 millóns de euros, no segundo estivemos por casi rozando 6, en este novo período unha cantidade semellante, o sea que as cifras son 16 millóns de euros. Nese entorno. E vostedes, lóxicamente, despois, vostedes e a Consellería fan digamos que as comprobacións, as evaluacións e as certificacións de que os proxectos se levan a cabo e funcionan, non? Porque aí digamos que hai un control de un diñeiro chamado público, pero que control férreo, supoño. Sí, por supuesto. Claro. Nos traballamos da man da Consellería no programa de seguimento e avaliación. Sempre que empezamos un período se hace ese programa, pero cando se pecha se fai a avaliación dos resultados. E esa avaliación leva consigo tamén facer un seguimento de todos os proxectos, dos empregos creados, que eses empregos se manteñen, que a actividade económica das empresas está en funcionamento. Todo eso se leva sempre, é unha parte máis da noso traballo anual. Claro. Explíquenos que características ou quen poden ser beneficiarios dos proxectos dos GALP. Pois o abano de posibilidades para os solicitantes é moi ampla. Hai proxectos que son proxectos empresariais e aí dende pequenos autónomos, pequenas empresas, pequena e mediana empresa ten calquera radicada en Galicia que queira desenvolver a súa actividade en un territorio GALP. Máis amplo non pode ser. E despois, pola outra banda, pola parte dos proxectos que teñen unha finalidade social, pois concellos, fundacións, entidades en ánimo de lucro, sempre coa mesma particularidade, que desenvolvan un proxecto no noso territorio. Por suposto tamén cofrarías, organizacións do sector pesqueiro. As organizacións empresariais, que algunhas están aí dentro do GALP, son dinámicas en petición,
en promover, en solicitar? Pois estamos agora traballando con elas, a ver, sobre todo en organizacións de praceiras, a ver se conseguimos tamén que eles sean beneficiarios destas axudas, que eles promovan proxectos que teñan que ver coa promoción dos produtos das plazas. Polo de agora, este tipo de proxectos o están desenvolvendo os concellos como de Sanxenxo ou de Meaño, que nos presentaron proxectos de melloras das infraestructuras das plazas, pero tamén nos queda esa outra parte da dinamización da comercialización, ¿no? E aí pois tamén estamos traballando con elas. Non é moi frecuente que presenten proxectos, pero é unha liña que estamos traballando máis agora. Para a divulgación e para dar a coñecer todo o que fan os GAL tamén, non? Tamén, pero bueno, xa temos o noso propio presuposto para facer esas actividades de divulgación. Que máis lle gustaría decir á xerente do GAL de Ría de Pontevedra para chamar a solicitude na vindeira convocatoria? Bueno, pois o que me gustaría é chamar a xente a que participe, a que se involucre con nós, a que veña a coñecernos, a que forme parte do grupo, aqueles que estén formando parte de entidades en ánimo de lucro do noso territorio, e logo que nos faga suxerencias, que nos faga suxestións, e por outra banda, que presenten sus proxectos, e que veñan a preguntar, porque moitas veces a xente o mellor non se achega a preguntar. Nos temos moita flexibilidade a hora de atenderlos, diferentes medios, recursos, comunicaciones online, en directo, nos trasladamos a todos os portos pesqueiros, estamos frecuentemente, entón que non deixen de contactar con nós e contarnos as súas ideas para que lle podemos axudar, senón que coas nosas axudas, o mellor con outras de outras entidades. Claro, porque vostedes, incluso vostede, supoño que se algunha persona ou empresa ten unha idea pero non sabe como desenvolvela, eu quero facer isto, pero que vostedes axudan un pouco a encauzar toda esa, digamos que xustificación administrativa ou proxecto, non? Sí, efectivamente, nos tentamos orientar a xente en como ten que orientar, como é o percorrido do seu desenvolvemento empresarial. Claro. Que máis quere contar? Pois nada máis. Que lle gostaría? Pois deixo unha mensaxe, a última mensaxe, deixo unha mensaxe para a audiencia de Canarias Baixas, pero principalmente para a audiencia da Ría de Pontevedra. Pois a mensaxe moi, non, para todas as Rías Baixas, porque eu estou na Ría de Pontevedra, pero temos compañeiros en toda a costa galega, entón penso que a mensaxe é para todo o mundo, non? Nos estamos, hai un GALP en cada pueblo costeiro, e esa é a mensaxe, que conten con nós, que estamos aquí para botarlles unha man e para axudarles en todo o seu procedimento de tramitación desa emprendemento nun novo proxecto, tanto para xente que quere lanzarse ao mundo empresarial, pero tamén para aquelas empresas que xa están instaladas e que agora necesitan facer investimentos para adaptarse aos tempos modernos, a trazabilidade, a eficiencia enerxética, a sostibilidade. Ese tipo de proxectos teñen cabida nos GALPs. Penso que tamén é un desafío, ¿no? El actualizarnos todos, e iso é moi importante. E aproveitar unha coyuntura de que os fondos son europeos. Sí, 70% fondos europeos, 30% Consellería do Mar Sur de Galicia. E entonces é unha boa oportunidade para aproveitarnos destos, que posiblemente non dure toda a vida, non? Hasta o 26 si hai. Ata o 26 si hai. E logo iremos vendo. Laura Nieto, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitos éxitos, moitos proxectos para a Ría de Pontevedra e para o GALP. Moitas gracias por contar con nós e darnos este ámbito de presencia. Un placer, moi boa noite. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición con Laura Nieto, con Alberto Pazos, o portavoz do Partido Popular no Parlamento, e con Francisco Bello, presidente da Asociación Agraria de Galicia. A semana que ven volvemos máis e mellor se é posible. Moitas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos, adiós. Programa ofrecido por
historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía.